colectivo, de que é cultural, e pensei moito no do contacto cero, que se recomenda moito porque é que se a outra persoa ten un apego inseguro, dánate, pero porque te quere moito, sabes? Daquela ti podes decidir facer un contacto cero, como se non poideses dicir, o da copla, unha copla popular que sacaron as Tanxugueiras nunha canción que é que unha miña vida che volvo a falar. Algo que, ademais, antes a sociedade validaría. Non lle volves a falar a unha persoa que en cada interacción busca facerche mal, sí? A unha persoa que che fixo mal dunha forma inxusta e nen pediu perdón, nen tentou reparar iso, pois cántaslle das Tanxugueiras, que eu na miña vida che volvo a falar. Non. Pero é que agora hai un buenismo, e como as persoas sufren e son todo problemas de apego, daquela temos que dicir que estás en contacto cero, porque o problema telo ti, que non eres quen de xestionar e dicir estou en contacto cero, así, con esa denominación terapéutica, é maduro, é zen, é non sei que, cando a realidade é que o maduro é dicir, como a copla popular, e vaite dai, que unha vida che volvo a falar, e daquela hai que darlle unha volta, e cando te queres desfacer diso, decir, sabes, que estás en contacto cero, que non estou en contacto cero, que non lle vou falar máis na vida, porque me fixo mal e non me pediu perdón, porque cada vez que falamos ven con merdas que a min me fan mal. E se non sabe, se non ten control emocional, pois eu non lle falo nunca máis, que non estou en contacto cero porque eu teña un problema, que non lle volvo a falar, porque cada un que mire do seu, que mire por sí, o discurso social. Parece que tes que o feito de que ti te protexes emocionalmente e te priorizas, que é o que che di a sociedade, tes que poñerlle un nome que entre dentro do terapéutico para non ofender a ninguén, non vai a pasar que a persoa teña que asumir que non está actuando ben,